Berlín, que toda aquela persoa que se sinte libre porque nunca vou o suficiente como para chocarse coas súas reixas. Liberdade. Que é iso? Non estar en prisión. Vale, parece obvio que cando estamos encerrados non somos libres. Pero somos o polo simple feito de non estar. Ainda recordo a cara do meu profesor de Dereito Penal a primeira vez que escoitou empregar a palabra simplemente para referirme á prohibición de liberdade ambulatoria. Eu non son libre cada vez que non podo elixir. Non son libre cada vez que alguén decide o que podo facer co meu corpo. Digo que non podo facer. Non son libre cando a miña universidade me obliga a matricularme de 8 asignaturas cando eu só podo permitirme 4. Por motivos económicos, de saúde, familiares, de viaxes... Ou a mellor sí que podo permitirmo, pero simplemente non quero. Non son libre cada vez que non podo elixir. Non son libre cada vez que un terceiro decide sobre a miña vida, limitándoa deste modo. Non sei por que o próximo lle molesta a miña liberdade. Nin por que ten a capacidade de decidir sobre ela. Estou libre, pero non o son.